grabando. Sí. A mí, do piloto con pas gusta igual. Se vou a outras cousas, vou grabando. Esta charca. É como fala disto que depois como limpias por debaixo? Como un río. Porque É un río. O río limpia todo. Ahora teño que comer roupa de aguas, meterme por debaixo. Un río. Cona de Vas o río, vadeas e despois vas o lavadero. Si, para lá non hai. Hai outra cousa. Hai fijo, ríos. Non vamos a intentar subir por aí porque aí vamos a liar máis. Vai ser peor remedio que enfermedade. Esta estaba cabreada porque a mandín ir á casa de meus pais a buscar a motosserra. Mira, xa se solucionou para. Hombre. É mellor tela e non usala que necesitala e non...